Boas, benvidos a Pecho 3-2, o balance do Monbus Obradoiro en esta primeira FEP. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird, yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale, contigo de cuatro. No, dos no, porque pueden cambiar. No porque pueden cambiar. No que cambia. Pero sí hacemos pecho 3. Pero sí pecho 3, contigo de 3. Non é 4-2. No, É 3-2. 4 contando Copa España. Ah, Tamén pode ser Pecho 3, 2, 1, acción. tampouco está mal. David Simón, que tal? Bueno, A ver, bien, non? é mércores, tardamos un poquinho en gravar, que a xente xa estaba aí como agobiada. Amenazas, Cuidado, Culpa de Brito. Culpa de que non temos patrocinadores suficientes como para deixar o noso laburo, sabes? Claro. Que se tivésemos, pues, poderíamos dedicarnos 100% a isto, pero Estar non crowdfunding. Non é o caso, non é o caso. O que sexa ojo al vatio de Tábara non chegan, non? O sea, axudan Axudan pero moito. para Para pagar 3 sueldos, non? No, para pagar 3 sueldos de momento non chegamos. Estamos un pelín lonxe. Bueno. Lonxe non, estamos no camiño. Bueno, lonxe de poder gravar todos os luns que se gane en casa contra Estudiantes, porque lendo a This God, que non sei por qué, pero así es, arroba de Twitter, si se gana contra el Esto en su casa, se graba el lunes y se publica el martes, mayúsculas, primer aviso. No somos Pipi Estrada, no pagamos ni derechos, por eso nos tiran abaixo episodios, ni cocaína ni nada, aquí solo pagamos abonos de Obradoiro. Primeiro aviso, Agresivos, A ver onde está ese segundo aviso, Bueno, vamos avisando de que hoxe vamos a fumarnos bastante o partido de Oviedo, o que xa foi. Vamos a dar unha pincelada rápida porque nos quedamos aí con ese partido de Copa. máis porque non estivemos ali, vamos a estar ali a semana que ven, co cal podemos dar de primeira mão. Tú, José, tivemos corresponsal. É verdad, increíble, Había que te lo traído para este. Vos sabíades que iba a estar? Eu sí. Sí, Dixemo día antes. Estaba dicindo, pero non sei que era de broma. No, é que eu lle dixen que tiña que ir por laburo ali, e eu lle dixen, pero por que non te quedas e vas ao partido? No. Non fixo? Tiña que ir por laburo en un mes. E decidiu volver a semana seguinte de xa estar aí solo para que especificamente lle coincidise ben. Non era teño que, porque tengo... O sea, xa non lle coincidiu, fixo porque coincidira. Bueno, O sea, pero aínda así... A 2 días. Joso despedir, non? Sí, cortar. Cortar. Para mí, control C, José. Control... no. Control C. Control C é copiar. Control Z. No, control V, copiar. Control control V, V, pero... O sea, verdad. Control X. Estaba pensando X, copiar. José Control copiar. X. Control X. Bueno, Control X é cortar. Sí, Non pero é Control Z. No, Control Z é desfacer. bueno, básquet control o do Obradoiro. Básquet champán. Champaña. O sea, a pelota circulaba rollo alt tabulador, Benvidos ao voso podcast patrocinado por Microsoft. Por Logitech. Bueno. Que son os dos Logaritmos. teclados. Os dos logaritmos. Sigue dicindo logaritmos. É altavoces, Altofalantes. Altofalantes. Cuidado, Bueno, Bien. se os pos imaginar non son baixofalantes. Sí, bueno, y tras esta introducción tan poco caótica como o terceiro cuarto en Oviedo, Alimarca Oviedo 76, Obradoiro 82. Partido de Copa, para min con dúas partes moi diferenciadas, ¿no? Quizás un primeiro cuarto do millor que vimos ofensivamente a este Obra desde que chega o Epi, probablemente o millor, 32 puntos, que remata con 32-27 cunha tripla deles en 0,5 segundos. Un pouco cuestionable o rápido que lle deba a mesa ao botón. Non me jodas. Bueno, Pero eso pasa sempre. sí. E despois un segundo cuarto de 15-21 tamén non tan bo, pero con maquillado final con boas accións, baste arriba máis 11 o descanso e de repente cataclismo. 10 puntos anotados no terceiro cuarto, poñense a un e chegan a poñerse creo que 6 arriba, se non me equivoco, no
no último cuarto, 5 ou 6 arriba. Vendo como foran os partidos anterior, ou seja, os do día anterior, que Leima sufriu, Palencia sufriu, Esto sufriu, que ganou con a triple Salin sobre Bocina, casi sobre Bocina. Dixen, bueno, pois alabamos nós tamén, eliminados. No, alabamos nós, no, que eles non foron. Bueno, fixemos o mesmo de sufrir como perros absolutistas, pero hai dous xogadores deles que vendo o partido, bueno, hai tres xogadores para min que teñen moita intendencia no partido, que é unha cousa que me enfada moitísimo. Chegan, o que falábamos, que acaban de fichar a Marques Towns para sustituir o ex Murcia, e como todos os xogadores que chegan con dous adestramentos contra o Obradoiro, pumba, 20 puntos, 6 rebotes, 6 asistencias, 26 de valoración. Espectacular. Por que non fichamos xente todas as semanas para que fagan isto contra outros? Fichar. Todos os equipos deberían fichar a alguén antes de xogar contra nós. Sí, bueno, tú dá ideas. Ideas de pistolero. Totalmente. O sea, acabas de facernos baixar a segunda FEP. Despois, de pistolero, tamén Calvin Hermanson, o ex Cartagena, que hai un momento no que se empeza a enchufar, en que despois acabe con 4 de 12 porque acaba zumbándose atas zapatillas no final, menos mal. Pero é unha cousa espectacular. Sí, enchufa 3-4 desequilibrado, que estábamos empezando a ter sudores fríos. É como se fose Kunkel agora, sabes? Todos parecen Stephen Curry cando xogan con nós, contra nós. E despois os fantasmas, para min no último cuarto, cando casi se nos escapa o partido, dos rebotes ofensivos que empezou a coller Alonso Faure, que colle 4 ofensivos e prácticamente todos no último cuarto, entre el e Arias, que lles dan moitas opcións e parecía que o partido estaba moi complicado ata que Quintela se botou aquí para a espalda. King Tela. Cuidado coa temporada de King, Cuidado coa semana de King. Bueno, en xeral levamos un mes, calma, pero sí que é verdad que está asumindo moitos máis galóns. Eu creo que lle está favorecendo moito deixar de ocupar minutos ou que está moi liberado. Eu creo que en ese sentido Epi sí que está facendo eso que non fixeron tanto Gonzalo como Félix Alonso ano pasado. Goat Zalo. Ahora Goat Zalo, que quer decir que é o único equipo invicto en segunda FEB na súa división. Bravo. Líderes. En Copa perdeu, non? Sí, contra Morón, pero bueno, fora de casa. A ver, está centrado en Liga. Estivo cerca, creo. Tivemos moi pouca paciencia con él. Bueno, hai que ver. O ano que vengo mellor atopámonos en esta categoría. Sería gracioso. Realmente ahora vindo do torneo pasado, a plantilla que había mentre estaba o cuidado, cuidado. No, bueno, a ver, claro. Era regulera, Non soubo darlle contexto a Jake Stephens, que vende facer 40 de valoración esta semana. Claro, aí está no debe de... En Liga de Granjeros ou... bueno, Adriática, claro. Depende. Medio de granjeros. Bueno, hai equipos Euroliga, quero dicir. Claro, por iso é medio de granxeiros. Claro, depende contra quen xogues. Para min eso, o partido sálvase un pouco pola casta de Quintela, botando o seu equipo a espalda, tanto en faltas con 6 de 7 en tiros libres como con penetracións, e cunha xogada maravillosa de Westerman despois dun partido absolutamente infame, con un de 9 en tiros, desquiciado, que parecía que deambulaba pola pista, falla un tiro libre, colle o seu propio rebote e mete canasta para unha xogada de 3 que nos mete moitísimo no partido. Espectacular. Despois de fallar un tiro libre. Bien, Leo. E pouco máis que decir, bueno, creo que un primeiro cuarto de Barcelo espectacular que despois desaparece en anotación, porque sí que dá outra vez 5 asistencias, está máis generoso porque creo que están sobremarcando. E a min gustaron moitos minutos de Cheguren en Oviedo, que fai unha rotación moi boa, 9 minutos, 4 puntos, 3 rebotes, estando moi correcto. Eu creo que é un tipo que para xogar contra media tabla para baixo, sí, para dar moi ben. 5-10 minutos, perfecto. Sí, dar un par de paus, é o que un tío de 22 anos que pode mellorar moito como interior e ainda por riba debe ser dos que os que máis cobra a plantilla. Depois de Grela probablemente o que menos. Sí, probablemente. É un tipo que dá minutos moi potables. E cuidado, podemos mencionar aquí, e logo podemos falar disto tamén en dos intangibles de o señor Anderson. Gracias. Porque ten, o sea, non sei se é porque coincide os minutos, pero máis menos de 27, non coinciden con nada porque hai un detalle no que xoga menos minutos que Galán, xoga 18 minutos porque fai 5 faltas. E ninguén máis se acerca a esos números. Hai un máis 16 tamén de Dos Anxos e un máis 13 de Don Junior, Rafael, Barrueta, Eta, Metralleta. Cortar? No. Cortar. Pegar. Cortar. Ahora xa non é Barrueta, agora é Junior, o noso amigo. Cortar. Don. Cortar.
Don Junio Varita Barrueta. Cortar. Vale. Bien, eu creo que preguntos isto que me resulta interesante. O feito de ter dous partidos tan seguidos contra o mesmo rival na súa casa, que xa falábamos que isto é algo que tamén pode pasar contra Palencia, pero bueno, aquí con un pouco máis de reflexión polo medio en 10 días, credes que favorece máis o equipo que gana o primeiro partido, que máis ou menos, pues ten a liña de que facer, reforzar en, se facemos isto, poderíamos volver a ganar, ou lle dá máis ventaxa ao mellor ao rival que perde para corrixir según que cousas? A ver, sempre ten máis ventaxa o que gana. Anímicamente, sí. En todo, en resultado. Claro. Correxir errores, pois correxirlos igual, desde a victoria, que sempre é máis fácil. No, eu creo que é máis difícil. Quero dicir, é máis fácil detectar un error, porque cando ganas a veces tes autocomplacencia de decir, pues sacamos o partido, non me fixo tanto en esto. Pois mal. Ya, claro, pero a eso me refiro. Sobre todo cun partido que está tan cerca dun tan importante como Estudiantes, que o mellor non faz tanto hincapié nesos errores que se suelen ver xustos días despois de partido para correxilos. Di que tú que esta semana sí que podes centrarte moito en visionado de partido en Oviedo e tal, pero bueno, non sei, parece unha cousa interesante. A ver, eu creo que se controlamos as dúas maquinarias, non? A de Hermanson e a de Towns. A de Towns. Eu creo que o partido deles pasa por aí e o noso pasa por pararles, por paralos, non? Sí, a ver, en principio creo que eso, porque sí que é certo que o primeiro partido da temporada onde ganamos o rebote 44-38, aleluya. Tamén che digo, un pouco durou, Bueno, a ver, A ver, é dramático perder sempre o rebote e ademais desquiciante. Estudiantes por canto fora, por 18, Ahora- por 12, por... ahora miramos por eso. 8. Bueno, pues si vos parece vamos a ese partido. Bueno, Bueno. comentar que ahora a seguinte rolda vai ser contra Huesca. O sea que temos aí un O 19, non? desplazamento un pouco complicado. Pois mira, xogamos concretamente, que eu teño aquí apuntado, xogamos o mércores 19 contra Huesca, despois de xogar o 15 en Cartagena, o sea que non encaixa nada ben. E tendo despois partido o 23, que para os que teñades apuntados os calendarios iniciais da FEP, cambiou o partido contra Fibu e Palma, que estaba posto para o sábado 22, vai se xogar en SAR o 23 en principio, ás 12:15 da mañá. Está ahora mismo posto. Regular eso, Dimo a min que laburo. Super regular. Bueno, Pero bueno, eu non chego. pues nada, non vamos ningún. Pois xa está. Huelga por esta Vaya. falta de planificación da FEP. Eu sí que vou ir, Bueno. Folga de pecho 3. Se me estaba queixando, pero vou ir. A ver, tería máis sentido poñer o partido contra Huesca o martes, que mellor te podes plantear Cartagena, noite, quedas aí, depois xa volves. 23 de que? De noviembre? Novembro. Sí, domingo. Espera, que Tampouco. a ver se non vai ir tampouco. 23, sí. Pero bueno, Sin problema. falaremos do partido contra Huesca máis adiante, cando teñamos máis bagaxe desa segunda FEP. Ahora mesmo pouco que opinar. A verdade é que é un rollo, non? Ter que ir ata ali. Claro, Buah. E que faz? Volves de Cartagena para aquí? de sábado a mércoles non te podes quedar por aí, non ten No. sentido. E logo que a Huesca como vas? Ata Madrid en tren e logo autobús ou algo así. É que non sei. A ver, por buses non vai ser, pero No. Pero ir de aquí a Huesca en bus é unha matada increíble, Sí, sí, sí. No, bueno, sí, a ver. é Igual 8, 10, en bus 10 horas igual, Sí. Pues mira, en concreto, Coche diría 8, así, igual. según Google Maps, en coche 8:33. Sí. ¿Cómo? Son de zonas. Hombre, eu entendo que vuelo a Girona. Pero no, queda peor que Barcelona. Zaragoza ou así. Sí, pero Se hai boa non sei se hai Zaragoza. boa Zaragoza. Antes había. Había en Verán fixo, pero ou se non a Bilbao, o mellor. Pues que a Zaragoza que unha hora, ou así. Sí, debe ser, pouco menos. Pero, bueno, logística un pouco complicada. Esperemos que, mira, Huesca a Zaragoza 52 minutos. Estoy en Huesca, la capital mundial. Temazo ese. Buf, é que Bilbao son 3 horas e media. Sí, sí, Pues, sí. ou consigues, porque bus, sí. Tren a Zaragoza? Claro, pero sí, a Zaragoza podes coller tren, pero tes que ir a Barcelona Madrid. Barcelona tamén estás a 3 horas. Tes que ir a Madrid Claro. e logo Bueno, competición claramente en decadencia. Esta Copa España que xa non interesa, por o que sexa. Sobre todo xa, por logística. interesa, pero hai que facelo ben. Cortar Huesca. Bueno, e ahora vamos co que cambiou, creo que un pouco o espírito e
o ánimo de todos os obradoiristas esta semana, que é o partido contra Estudiantes, que eu creo que, bueno, había moita xente moi negativa, ¿no? Antes do partido, de firmamos competir, que non nos den unha tunda, estamos, si perdemos xa, despedímonos do ascenso directo, que isto é unha frase que me encantou, pero que se leu nos tweets de xente do Estudiantes despois de perder contra a Obra. Nos despedimos del ascenso directo, e eu, genial, perfecto. Non somos os máis catastrofistas. Calma, por Dios, calma. Bueno, e un partido 78-79, cara ao cruz, totalmente, no Withink, Movistar Arena, ou como se chame ahora. E un partido que eu creo que é moi atractivo para o espectador, ¿no? Por moita alternancia no marcador, non se rompe en ningún momento, cun final dramático. Non sei, como vivistes vos o partido? A ver, foi divertido, a verdad. Non estuvo mal. Foi divertido porque ganamos, senón seguramente non teria moita gracia. Pero... A ver, ter perdido de un sería unha putada. Sí, a ver, diríamos que seguramente quedamos algo reforzados porque de como demostramos que podemos competir a calquer equipo con calquera cancha, ainda así. Pero bueno, cando sale a moeda de cara para ti, vindo de ganar xa outro partido apertado máis, quer dicir que tes ese plus de... A ver, que levamos... De ganar partidos. Ao final, esa... Temos 2 partidos seguidos moi apretados en canchas a priori complicadas. Está moi complicada, pero Guipúzcoa tampouco iba a ser unha plancha fácil. Ese é o meu portugués, sin querer xa. Decía o Brito onte no Cañascón, que él nunca ganara en 5 anos que levaba, creo, en primeira FEP. Nunca ganara en Guipúzcoa, que é unha cancha jodida. Sí, e ganar os 2 partidos por un destos que reforzan moito, no? O grupo de saber xogar finais apretados. O futuro vai ser útil a ter ganado estes partidos de un seguro. E máis contra un equipo como Estudiantes. Eu creo que super plantilla. Sí, e un super presupuesto. Sí, non como noso. Non como noso humilde presupuesto. Efectivamente. Nos aquí desde o noso, bueno, pues está claro, ¿no? Era o equipo de traje e corbata versus o equipo de obreiros. Pois os obreiros gañaron. Puxémonos o mono de traballo. O mono de traballo, xustamente. Que sinvergüenzas somos. Pareceme un partido... A ver, foi un partido moi divertido de ver. Sí. Non vin os 5 primeiros minutos, que creo que foron os millores do Obra. Por aí. Sí, empezas con 9-17, bastante podes extraer que 45% en triples, ou seja que esa sequía que tiñamos de 20% xa parece que desapareceu, gracias a Dios. Solo por Barrueta. Eles teñen un 41, de feito gañanos en valoración, porque fan un 93 de valoración, mentres nós temos un 75, cousa que é curiosa. Ganan en estadísticas en xeral, non? No rebote. É no rebote, é o rebote outra vez, 40-28. O sea, 28, perdón, sí. 12 rebotes. É unha barbaridade. A ver, asistencias dan dúas máis. Bueno, unha cousa que non é moi... Sí, pero bueno, eles teñen 16 perdas, que por exemplo son 13, que son moitas máis das que adoitamos ter, pero bueno, nun partido contra un equipo que se presionou moito, porque a min quizás o que máis me chamou a atención, para mal e para ben, porque hai que sacar esta doble lectura. Para mal, que un equipo como Estudiantes houve momentos donde pareceu que estaba moi por riba de nós físicamente, e iso é moi chamativo, con xogadores da idade de Salin, de Granger. Creo que nos fixeron moito dano ao 4, porque físicamente nos puideron. Sí, Galán outra vez completamente superado. Vamos a ver, pero Magriu e Baulet probablemente sexa das mellores parellas de 4 que podes ter na liga. Entón, e aportanche cousas moi distintas. Ainda que me joda. Sí, hombre, pero bueno, é unha igual que Baulet, por cierto. Cortar Baulet. Sí, cortar Baulet. Igual que podemos decir que noutras posicións o partido estaba moito máis igualado, que ando quizás se está falando de que un dos maiores déficits do Obra está nesa posición do 4, creo que eles donde menos déficit teñen probablemente a parte de no 2 e no 4. Sí. Porque o 2 teñen a Silverio e a Salin, claro. Bueno, a ver, no un tamén andan moi sobrados, porque teñen a Granger e Filipovic. Bueno, fixeron un partido os dous, a verdade que válgame Dios. Sí, a verdade é que eu estive vendo partidos a Granger esta tempada e non é o Granger. Non é o Granger do ano pasado para nada. Facendo 5 puntos, 5 asistencias e 6 rebotes. Sí, pero non é unha cousa espectacular que digas ti. Tiraba hasta zapatillas e este tío está 2 de 11 en tiros, quero dicir, non. Claro, non. Bueno, e logo teñen, a min pareceme que nos gañamos o partido gracias aos minutos de Brima, porque no 5, porque lle fixemos un... Bueno, en xeral a primeira parte é unha parte tétrica no seu 5. O sea, é unha cousa que me chama a atención, ¿no? Tendo a Braima, a Embogbo e incluso a Sier González, que che pode dar uns minutos de caída.
O descanso eles vanse con 2 puntos no xogo interior, neses 5, e coa sensación de que con moita facilidade de obra se xogaba pick and roll, a loita no rebote ao principio estaba máis igualada, e sí que é certo que despois na segunda parte hai un factor diferencial que son os minutos de Mbogo. Sí. Que non falla un puto tiro libre. Contra É nós, unha cousa increíble. Contra nós é unha cousa. Quero que me explique Que como porcentaje fai. 100%? No. Na liga. Sí. Miramos. Sí, no, eu iba a decir que xa o ano pasado foi cando fomos xogar a Fuenlabrada, no? Que foi no partido de liga 91. 21 de 23. Bueno, claro, pero 10 en este, o sea, antes estaba nun 11 de 13. Vamos a ver en... É pouca mostra, aí hai que mirar o ano pasado. Sí, o ano pasado, tiros libres 78,9. Claro, tira ben, A ver, tira ben, evidentemente, pero claro, Como se que tira peor, Pero foi subindo, porque mira, cando chegou en Coruña 75%, o seguinte outra vez en Coruña 70%, Valladolid 75%, o ano pasado 78%, este ano, claro, é moitísimo menor. Hai que mirar. O ano pasado, contra nós, isto é curiosísimo, mete 8 de 9 en SAR. E o outro cando foi? Fomos en abril ali, verdad? Sí, que gañáramos. No, palmamos, que foi a primeira parte, foi o partido que fomos ver. Ti, aquí está. 8 de 9 en SAR. Ah, coño, que era Fuenlabrada, Sí. estaba pensando en Estudiantes. E 2 de 2, o sea, 10 de 11, e aquí 10 de 10. Por lo cual, un 20 de 21, ou non, sí, 20 de 21 contra a obra. Nun tío dun 78%, pois, coño, chirría un pouco. Xa non é o mítico tirador que dices, buah, facemos internacional a calquera. É que xa non é cousa tan mecánica como os tiros libres. Aquí temos hasta xente que nos fai, vamos, que nos fai cun pandeiro. 95 por aí, non? A máis, o sea, 96. borrada. Bueno, que eu creo que eso foi un factor diferencial, sobre todo nos últimos minutos, porque sí que é verdad que domina claramente a zona, sacan 6 faltas, 10 tiros libres, mete os 10, 4 rebotes en 14 minutos. Quero dicir que sí que superou. É certo que logo en xogo solo xera 2 puntos. 4 puntos. 2 de 3 en tiros, pero bueno, que non, que eu esperaría, sendo o pivot que foi o ano pasado, moito máis de él. era un tío irregular. Quero dicir, eu creo que o ano pasado sí que conseguiu máis regularidade, o mellor por protagonismo que tiña, e costalle cuidarse das faltas, porque o descanso se vai con 3 faltas, que isto é un bochorno. Vale. Bueno, o das faltas... Claro, a lectura positiva que facía eu é que pese a que físicamente nos superan, que nos ganan en 12 rebotes, que eso, contra un equipo como este, xogando na súa casa, o máis normal é que te mate. E que os árbitros, pese a que ao final sí que foi un pouco máis carrusel e tal, ata os 3 primeiros cuartos, para min é un arbitraxe moi caseira, moi caseira, sobre todo en timings, ¿no? Porque sí que é certo que tanto en Bogo como Braima sacan con problemas de faltas, 3 e 2 ao descanso, que disto, bueno, a nada que saque unha, pero acaban os dous con 2 e con 3. O sea, non se lle pita nada máis. Hai algunha falta que non lle pitan descarada, recordo un mate de 2 años que lle dá descaradamente na man, ou non sei se bueno, eu parecíame moi clara e despois na repe non parece tan clara, pero bueno, quer dizer que hai moitos contactos que pitan moi baratos, por exemplo, un de Galán taponando o propio Braima, algún de Anderson, que deu a sensación de haber unha diferencia de criterio un pouco neses contactos, e pese a unha arbitraxe caseira, que é verdad que ao final, pues, eu creo que se iguala un pouco no cuarto, con eso e cun déficit tan importante no rebote, ganar nunha pista como esta é algo que che ten que facer reforzar, porque o día que eso non pase, que non é tan raro, non? Ten cuidado, non se nos boten encima, que parecer a última acción do partido non foi falta, ou sobre Barcelo. A ver, a cámara non é boa, pero ningún xogador do Estudiantes a protesta, máis alá de que o mellor sí que fai un pouco de exageración no gesto do Barcelo, no? Que quer dicir, non parece un ostión para nada como para que a cabeza che vaya aí. Pero van os dous, Barcelo colle balón, o outro chega tarde. Eu creo que estaba en pitada, que a xente dice, no, é un tiro de 3, no, a falta probablemente a de 2, e logo fai Barcelo o movimento e tírase. Claro, a xente quedase co último movimento que fai, que non é o correcto. Quero dicir, é antes, cando loitan polo balón, que lle cae, que de feito de Enguogo, ¿no? Que lle cae o balón. Bueno, claro. Tapona Felipe dos Anjos, sí. Entón o rebote cae a Barcelo, que bueno, o de Enguogo tamén con 2 segundos e pico, sí, cortar, sí, decir, cortar. Aí non podes dar ese pase fichar para Estudiantes. Claro, eles querían gañar o partido, eu quedo co balón e vou a prórroga.
mínimo, ou das ya a un pequeno que se zumbe un tiro desde lonxe, pero non das un pase bombeado corto, bueno, catastrofísimo. Unha cagada dura. Sí. E despois desa falta, claro, está o partido empatado, 2 tiros libres para Barcelo, mete o primeiro e quedan 2.1 segundos. 2.9. E se acerca Leo Westerman, Sí, e Barrueta, que non sei se é cousa deles por veteranía ou transmisión de ordes desde o banquillo, no, por Epi, que eu estaba comentando, que vos parece tirar a fallar ese segundo tiro José libre? decía, no, tiras a meter. Eu tiña bastante claro que era para tirar a fallar. Sí. Sí. Para min, a 2,9. Porque tiñan tempo morto. Claro, Quero decir, a mí si me dis que te podes poñer 3 arriba, compro que tires a fallar, o sea, a meter, e si fallas xa veremos. Pero estando que si metes estás a 2 e lles das 2,9 segundos O tema non lle dar para sacar de 3 a cuartos. oportunidade Ay, de pero- que metan de 3 e que che gañen o partido. Xa, porque Claro, tamén lle ibas a dar si metías Claro, por eso é ibas mellor a dar tirar a máis, fallar. o sea, ibas ya oportunidade de eso, oportunidade de buscar unha falta xerando unha xogada con ventaxa dentro para ter 2 tiros libres ou unha canasta fácil de 2. Eu creo que o único risco deste tiro a fallar para min era non darlle o aro. É que o fai moi ben, pero, ostra, eu... Bueno, a ver, témolo visto varias veces, eso de intentar tirar a fallar e que non toque nin aro. temos máis veces visto tirar a fallar e metela porque toque no tabuleiro Sí. que non toquen nin aro, quero dicir, é raro, quero dicir, ao mellor se tirara, que sei, Baulet, que non, sabe, igual se comete. Pero fora deso, bueno, non sei, a min gustoume moito a xestión de eso e sobre todo gustoume moito que Barcelo, pese a ter un partido moi frouxo nos primeiros 3 cuartos, non se esconde no cuarto, asume moitísimo balón, sube el o balón, o sea, hai minutos nos que está xogando el de base, Sí. e con mans a mans, indo para dentro, sacando faltas, algunha canastra, unha tripla de 8 metros con moitísimo carácter. Se falla, mato. Xa, pero non o fallou. No. Igual que Lundqvist, creo que tamén, eu creo que foron quizás as dúas sorpresas positivas, ¿no? Sobre todo porque tal e como se estaba dando o partido de Quintela é moi bo, e eu creo que quizás é o mellor porque no primeiro e segundo cuarto anota con moita facilidade, moi fluido, moi ben desprovisto da responsabilidade de subir o balón e ben en defensa, pero é verdad que no cuarto Quintela apenas xoga, o cal é chamativo, ¿no? Despois do bo partido que fixo, e tanto Lundqvist cunha tripla que non é a súa especialidade e un tiro cunha finta precioso de 4 metros mete no partido e remata Barrueta, sí, Barcelo. Bueno, Barrueta, cuidado, 4 de 5, Cortar. Yo las meto. Yo las meto, non me afectan as críticas e, sobre todo, eu unha cosa que lle recomendaría é visualizar este partido de volta e ver que tira 5 triplas das cales 4 están ben seleccionadas. As mete? No, hai unha que mete que o mellor non está tan ben seleccionada, que con Granger así encima e tal, que a mete igual e falla unha liberada de feito. Pero un 4 de 5 eu creo que é moito mellor xogador cando selecciona o tiro, é dicir, rebotea ben. Que crees que ten escoitado? No, eu non creo que escoite ninguén, sinceramente. Pareceme que o mellor lle costa ata escoitar a Epi. O sea, é un tío Da complicado. inversión de verso libre. Sí. Total, quero dicir, que pasa? Que un verso libre con capacidade de generar as súas propias accións, vexase Barcelo, mola máis de ver, dis, bueno, vale, pues podes generar tiro, podes generar pase, é un pouco caótico. Un tío que necesita mellor un carretaxe ou un base que o atope para darlle unha boa posición, eu creo que non debería tirarse 12 triples por partido, ainda que os poida meter, porque é verdad que despois mantén, pero bueno, claro, cun 4 de 5, 7 rebotes, sostendo ben a Baulet en grandes momentos do partido defendendo, que non tiña ventaxa, 14 puntos, 7 rebotes, 18 de valoración. Moi ben. A sensación é, este Barrueta sí, outro Barrueta control Z. Control deshacer. Xis. Cortar. Xis. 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 Bueno, o que falabas, non? Para min sí que por fin puidemos ver a Ule minutos, bons minutos, eu creo. Moi bons Ten boa minutos. pinta. Moi bons minutos. É dicir, xoga solo 15 minutos, que, bueno, bastante Solo. ben, volvendo de lesión, evidentemente, pero bueno, nun partido no que Westerman sai moi ben e despois está moi desacertado. O sea, fai un primeiro cuarto moi bo e despois
totalmente fora de partido. Sí, vete dúas triplas seguidas, non? Sí, E logo desaparece. 0 de 5 en tiros, 2 rebotes, 3 asistencias, 4 faltas. O sea, non está, además forzando bastante algunha situación. Eu creo que o encontro un poquinho desquiciado cos árbitros. Sí, pues en Oviedo. Leva unha semana que eu non sei se é por gasofa ou mellor que necesita... A ver, eu tamén creo que lle pegan moito e lle dan moita brasa. E viña a xogar moitos minutos que falábamos de que non estaba para eso, non? O mellor necesita ahora pues, que eu le colla un pouco máis de galóns. A ver se partidos de segunda liña, entre comillas, pode tamén dar un pouco máis grela, que se lle ve moito menos nervioso neste partido xogando só 2 minutos e medio. Os 2 minutos e medio que xoga está moito mellor. O sea, realmente si eso é extrapolable a xogar, pois o que falamos con Echeguren entre 5 e 10 minutos contra equipos de media tabla ou parte baixa, eu creo que eso lle vai facer crecer a él, lle vai dar os minutos suficientes de descanso tanto a Lundqvist para que non empece con unha carga brutal e a Westerman para que poida descansar un pouco, e sobre todo que a mí o que me gusta ahora de tal e como está o plantel cos 12 xogadores é esa posibilidade de que hai moito xogador que pode asumir primeiro subir a bola, que eu creo que subir a medio campo a poden subir calquera dos 3 bases, Quintela, Barcelo e incluso Brito, e despois poden dirixir un pouco o xogo. Podes parchear con Barcelo, a Brito gustalle que o balón pase por él e de vez en cando tamén dirixe, quer dicir que tes como moitas variantes, e o feito de acabar o partido con Uleo 2 e Barcelo 1 dá esa variabilidade que é moi difícil de facer defender o Obradoiro, non? Sí. É que o le é eso, podes xogarche de 1, 2, 3, pecho 3. E ten moita superioridade física cos rivais, cos bases, quer dizer, con Filipovic cada vez que estaba emparellado era entrar para dentro e ou sacar falta, ou canastra, ou 2+1. É moi fácil que lle poste, que claro, que o mellor lle está sacando 20 centímetros, que é unha burrada, Igual a Filipovic máis que ben Canto baixo. mide? 2, 0, algo así. Ule creo que é un 99, se non me equivoco. Mira, Filipovic un 83 e Lundqvist, isto está mal, non mide un 88, obvio. Bueno, un 99. Un 99. Claro, son casi 16 centímetros. Eso é casi a diferencia que pode haber entre un e un 3. Vemos lo que o fai Westerman moitas veces, que postea este rapaz. Despois, do tema arbitraxe, hai unha cousa que me chamou moito a atención, máis alá da diferencia nos contactos e tal, sobre todo é a sensación de que vivimos en bonus moitísimos minutos. No primeiro cuarto entramos en bonus a falta de 5,5, con 4 faltas e iles unha, no segundo igual, e no terceiro moi parecido tamén. Si, foi todo igual. Foi todo o rato, depois ainda que se igualen as faltas, claro, é o tema de estar vivindo con que os teus contactos están sendo moi penalizados. E gustoume moito unha cousa que dixo ante Brito no Cañascón, que houve ese run que está vendo coas actuacións de Alex Galán, máis ao do partido con Melilla, que aquí xoga 6 minutos e fai 5 faltas. Claro, tú ves o partido desde fora ou ves as estadísticas e dis partido tétrico. É certo que hai un par de faltas que para min son moi baratas, sobre todo a que fai a Braima, que como, joder, non podes non estar pitando o que estás pitando no outro lado. De feito hai unha que lle pitan loita a dos Anxos na primeira parte con 2 mans de Magriu e Silverio, que dis tú, vale, se estos son loita non pode ser falta de Galán. Pero Brito dice, claro, tú que non ves é que o feito de que Galán este facendo esas faltas con un nivel físico máis elevado fai que os árbitros, despois de pitar esas 5 faltas en 6 minutos, non poidan pitar igual ao resto de xogadores, é dicir, permítenos elevar a nos o resto o nivel físico. Vale, o mellor esa é a función que lle deu tamén Epi, que de feito non parece, bueno, Epi non se altera nunca, pero pero non dá a sensación de estar enfadado co partido de Galán ni nada. Despois creo que hai un xogador que asume moi ben esos minutos, que é Anderson. Para min, aínda que en números non brille, que é verdad que fai só 3 puntos, 6 rebotes, 3 asistencias, aquí poñenlle un tapón, aínda que fai 2. Sí, pero con Lundqvist volve a ter o mellor máis menos, que é con 2 años, que é nada, un 3. Sí, un máis 3, pero ten que xogar moitos minutos bailando con dous pivos bastante feos de bailar, e está moi ben. Quer dizer, eu creo que fai moitas axudas, condiciona tiros, e tendo que asumir 28 minutos, que, bueno, o mellor non é, quer dizer, porque sobre todo xa sabendo que Galán está eliminado no terceiro cuarto, ten que xogar unha minutada. Sí que é verdad que Barrueta e Brito lle parchean un pouco os dous, no 4, pero a min
pese a que en ataque se está vendo que ten moito déficit, no? Que vai haber días que meta algunha tripla e outros que non, e finaliza regular cerca do aro, bastante regular. Bueno, xa sabíamos que non ven a eso, non? No. Pero pareceme un pegamento que eu creo que é moi importante nun equipo, non? Sí. Contagia intensidade. Quero dicir, xa tes un montón de anotadores, tes a Dos Anxos, que é un anotador, vas ter a Kravic, que tamén é un anotador, e logo tes a moita cousa por fora, porque vendo como está, se Quintela sigue como está, Barcelos sempre vai estar nuns números altos en puntuación. Se volve un pouco Westerman. Os bases van anotando máis que menos 8-12 puntos, se pode meter perfectamente. O único Don Diogo Brito. O Diogo anda un pouquiño frouxo. Pero Diogo é un xogador anotador. Sí, pero non está sendo un punto, ahora. Pero sí que, bueno, tampouco tira apenas, fai 2 tiros en todo o partido. O que falamos con el tamén no Cañascón, El di que está asumindo un rol diferente. En Ourense pasaba a pelota moito por el, influía moito no xogo, amasaba máis bola, aquí pois, bueno, xoga un pouco máis a buscar esquina liberada, sí, tomar tiros que teñas que tomar e tal. Bueno, claro, entendo que para ele é difícil pasar de un... Ten un rol máis defensivo. Sí, dices, son un xogador ahora mismo de defensa, un 3&D que se di, ¿no? Claro, entendo que sendo un xogador tan protagonista o teu xogo cambia. Te supoño, el mismo di que, bueno, é unha cuestión de ego, que tens que adaptarte, que ele está contento de poñerse ao equipo de servicio, pero que o mellor para ele é máis difícil atopar o seu mellor nivel sendo un xogador que lle gusta ter a pelota na man, que lle gusta manexar, que lle gusta pasar, que claro, que ele esas estadísticas non a vai poder facer. E que é verdad que ao final o feito de ter xogado Eurobasket che fai chegar máis tarde, coller máis tarde os sistemas, mesmo disfrutar da confianza un pouco do entrenador, ¿no? Que decir que é lógico que teña que sufrir un proceso de adaptación. Eu teño poucas dudas de que un xogador que nos vai a dar moito, que decir, non vai ser o Brito de Ourense, pero por lógica, por rol, que decir, tes moito con quen compartir responsabilidades, pero creo... O que tamén dixo é que el prefería facer estes números e cobra gane por un Estudiantes que meter 25 puntos e non ganar, evidentemente. O sea, correcto. Isto de equipo, a ver. Eu creo que aí non imos ter problemas. E non metemos, bueno, iba a decir 2, 3 aleros de puta madre. Ahora o xogo exterior... Agora temos 3 aleiros. A ver, o xogo exterior mesmo dá gusto. Pero hai que dicir que igual espera, temos announce. Non me consta, vamos a ver. No, confirmado. Non sei, non creo, non? No. Que hai un tuit de obra, hai 59 segundos, pero non, son un vídeo de Quintela. Bueno. Molaba, No, a ver, hai que dicir que xusto sai unha noticia, Piratas del Básquet, que son os mesmos que anunciaron a... Que algo acerta, Joder, anunciaron a fichaxe de Kravic ou de Krusty. De Anderson, creo. Foi de Anderson, eu creo. Sí, de Anderson. Sí. Bueno, ao mellor dos dous, pero de Anderson seguro. O caso é que saiu xusto antes do partido contra o Estu a noticia de que o Obra contactara e estaba moi interesado en fichar a Mika Spite, cortar, que xa se leva falando del desde o ano pasado, xa sou bastante en xaneiro, falouse del esta mesma tempada, que ao final acabou en Granada, e en Granada ahora mismo non ten espacio, quero dicir, Spade non ten space. Non hai space para Spade. Vaya. E é verdad que é un xogador que xa non estaba disfrutando de minutos neste principio de tempada, o que fixo non o fixo nada ben, e encima acaba de fichar Granada a Lluís Costa, que se desvinculou de Tenerife. Entón, fálase, e de feito a noticia tamén creo que vin desde certos medios de Granada da posibilidade de que se corte e que recale outra vez en... Cortar. Correcto. E logo nosotros fichar. En primeira fe. Sí, podes dicilo con control o que sexa. Incluso coger, Pode ser. Entón, claro, a pregunta é, ahora que volve Lundqvist, que estábamos dicindo en todas as rodas de prensa, que estaba falando de, vale, Lundqvist ven como base, non temos ahora lesionados máis a la de Huskic, que xa está coberto con Kravic, ten algún sentido fichar ahora Mika Spite? Sí. Por qué? Mika Spite fichar, Ulal 3, Barrueta cortar. E sin cortar? Joder, quería cortar. Bueno.
A ver, Esa é un pouco sobre a aprobación Vamos a as volver a sacar, posibilidades serían... Tes aí a Ludwig para parchear a todos os lados. vamos a volver a sacar as palabras oportunidade de mercado. Totalmente, Que todo sí. que acaba de sair mal No, no a oportunidade de últimamente. mercado hai que ficharlo. A ver, Crees que- o xogador como din aí para mí sería Ludwig nese momento. Pode empezar a Bueno, xogar. nese momento no, en todos os momentos. Refírome, pero aí máis sería o que ten menos dos dous aleiros, dos dous escoltas e dos dous bases. É o que ten menos a posición definida realmente. É o que podría parchar aos tres moito máis. Ora está só parchando un ou dous realmente. Para min o problema do equipo non ven por aí agora mesmo con Lundvik activo. Para min o problema ven no 4 que vemos contra Estudiantes, por exemplo, que ten que xogar cantos minutos, 27 minutos, e ten Brito ou Barrueta que parchearon uns minutos porque Galán fixo 5 faltas, porque ningún dos 5 que temos pode xogar ao 4. Entón, eu o problema o vexo por aí, nin siquiera Echeguren pode xogar ao 4. Ao revés, sí, non? Galán pode xogar ao 5, pero que eso xa non o necesitamos porque temos 3 5. A ver, en tal caso podría ter sentido no caso de pasar a Ludwig co 3 algúns minutos para que podan parchar o 4 Brito e Claro, pero estás falando xa dun parche. Pero Entón, estás parcheando aí Sí, algo sí, que sí. non, o estás sea, parcheando moitas cousas, porque que se non podan apañar un rato o 4 Claro, e eu creo que- non é que o teñan que facer por sistema ou moitos minutos Claro, seguidos, e eu creo que, bueno, é verdad que así empezamos con Vicedo, ¿no? Que parcheaba do 3 ou 4 e acabou convertíndose en un 4, pero eu creo que hai un problema no cal, se tú fichas na configuración de plantilla a Lundvik para xogar o 1 e tamén para explotarlle todas as ventaxas que ten, ¿no? Como Sí, un físicas. ese poderío físico, esa capacidade de entrar, sacarlle moitas faltas aos uns rivais, que eu creo que eso tamén é unha cousa moi interesante, porque hai moitos uns que son quizás os xogadores máis importantes dos seus equipos. sí. E poder frenalos enfrentándose con eles. Se o pasas ao 3, eu creo que Lundvik vai seguir sendo un moi bo xogador, pero que non lle vas a explotar tanto eso que o mellor estás buscando tan distinto a Westerman. Entón, bueno, sí que é verdad que vou aproveitar xa que sacaches tío debate que nos lo preguntou Alberto Fernández por Twitter, si preferiríamos fichar un 1 ou un 4 ahora mismo. Más alá do debate de si é estrictamente necesario fichar ahora. Vale, somos moi catastrofistas, esta lesión de Huskic xa se fichou, pero a priori tú empezas cun 0-2, que é dramático, pero ahora mismo parece que estás recorrexindo o rumbo. Levas 4 vitorias consecutivas, acabas de ganar na pista dun dos 3 máximos favoritos ao ascenso e acaba de volver Lundvik. Estás ensamblando Kravic. Joder, eu creo que hai que ter un pouco de calma e de marxe, quero dicir, estamos nos volvendo locos outra vez en octubre. É unha oportunidade de mercado? Sí. Pode ser. Que levamos pedindo, este tamén é o tipo de base que pedíamos, Correcto. ¿no? Jugón... Pero querémolo ahora ou pero- queríamolo hai 2 meses? Claro, quero dicir que a outra opción é que faz con Grela? Hai que cedelo. Porque non vai ter minutos. Vale, ahora planteámonos nese punto, hai que cedelo, pero tú tes 5 xogadores Outro problema, cupos. claro. Entón, cedes a Grela, quedaste con 4 cupos. É como se che E lesiona tes un, unha lesión, tes un virus, tes o que tal, que tes que subir a alguén da... estás entrando nunha dinámica un pouco complicada, ¿no? Sí, pero quero dicir, é que se chega a Spite non vai ter minutos. No, bueno, ou non tes minutos, máis alá de algún partido que este decidido e que vayas rotando e que tal, que ao final, bueno, pues é o que estábamos buscando. Que ten Spite? Que é un perfil moi distinto a calquera xogador que teñamos en plantilla. Ese base que é capaz tanto de dirixir como de tirar. A ver, o máis parecido igual é Barcelo, que non dirixe tanto. Claro, é máis un ejecutor. Entón, home, é un xogador interesante que che pode sacar castañas do lume, que che pode dar un perfil distinto contra equipos top. Sí, pero quero dicir, se estivese facendo un temporador en Granada non lle ian cortar, obviamente, pero que empezou bastante mal, quero dicir. Sí, 3 con 3 puntos, unha asistencia en ¿Minutos? 18 minutos. Hostias. Sí, con 23% en tiros de 2 e 0 en triples. Pensei que tiña menos minutos. Estás Claro, xogando, pero é verdad que, bueno, ao mellor non está tamén un tío que é un pouco particular, quero dicir, é un base moi baixiño, é a súa primeira experiencia en ACB, que non todos os xogadores que destacan en LEB, pero bueno, é un xogador que estivo 4 temporadas en LEB,
que o trae Héctor Galán, quero dicir, por eso quizás tamén soa, descubre e trae no da NCA para Oviedo, nesa temporada de debut mete 12 puntos, 2,7 asistencias en 23 minutos, ficha por Palencia, 11,4 puntos, 3,3 rebotes en 25 minutos, con boas porcentaxes de 3. Despois vais a Andorra, o ano do ascenso de Andorra, que tamén xoga 21 minutos, que quizás a súa peor temporada. Ficha despois por Burgos, cando están recén descendidos, tamén 10,2 puntos, 5 asistencias, 4 rebotes, 25 minutos. E despois fai unha tempada ano pasado tamén moi boa na primeira francesa, con 30 minutos, 44% en triplas, 11,6 asistencias. Pero un xogador que necesita moitos minutos, Claro, aí é onde está o meu tema, que eu creo que isto a principio de temporada, que o mellor é un xogador que necesita 20-25 minutos, ten sentido. Ahora mismo, si o traes, eu creo que desequilibras moitos roles, porque estamos vendo eso, que Quintela, facendo unha semana boísima e con un partidazo contra Estudiantes, apenas xoga no último cuarto. No terceiro, en Oviedo, xoga un minuto. Si traes a Spite, quedaste con Spite, Ule e Leo o 3 ou un, perdón, o sea, con 3 uns. Poderían xogar o 3 calqueira. Bueno, Spite no, pero os outros dous con Barcelo e Quintela o 2, con Grela aí de más menos, o sea, que terías 4 uns, casi, bueno, vale, vamos a deixar a Lundqvist como un pouco comodín, ¿no? Que pode xogar, vamos a poñer de 1-2, ainda que pode xogar o 3, e con Barrueto e Brito o 3, que decir, que son 7 xogadores máis Grela de bastante importancia, que decir, non estás falando de que hai claramente un xogador suplente e un xogador titular, estamos falando de demasiados xogadores por fora, xa obviando o tema de Grela, que evidentemente a nivel configuración de plantilla por cupos é un problema, e despois que quedas moito máis coxo por dentro, con 2 catros que, vale, Anderson sí, defensivamente che dá moito empaque e axuda ao equipo, pero non deixa de ser un 4 que está a cabalo entre ser titular e ser suplente, ¿no? Que o mellor, se tes un 4 potente, pues eu creo que Anderson non sería titular en Estudiantes, por exemplo. Galán, que non está dando vos minutos, e Cheguren, que está sendo relegado ao fondo da rotación, e sí, vale, Dos Anxos e Kravitz, o 5 che van a cubrir, pero que calquera problema de lesións ou de faltas nos interiores quedaría moi desequilibrada a plantilla con respecto aos exteriores, creo eu. Outra cousa é que me dices, oye, hai problemas outra vez con Lundqvist ou Leo, teñen problemas físicos, vale, fichar, pero mellor ahora non é o momento, e sobre todo é unha oportunidade de mercado, sí, pero se vas tirando e o equipo vai crecendo e tes tempo, eu creo que oportunidades de mercado che van a sair máis despois, ¿no? Quer decir, cando vayan acabando certas competicións europeas donde eliminen a xogadores, véxase, para final de temporada, pero tamén ni siquiera, febreiro, marzo, quer decir, empezas a ter moitos equipos que hai xogadores que teñen cláusulas de vengo para xogar a competición europea, se nos estamos fora, voume. Sí, Washington. Na súa cabeza, por lo menos. Washington. Tobaco. Hai máis tobacos por aí, pero no, que sobre todo que é aforrar pasta e é ver como vai a temporada e onde tes realmente un problema. Eu creo que é moi difícil na xornada 5 ter claramente un diagnóstico de que vai a sair ben ou que vai a sair mal cando o teu teórico base suplente acaba de volver hai 5 días a xogar, cando estás ensamblando a outro 5 e cando estás vendo, pois o mellor que o único posto no que hai problemas evidentes é no 4. Entón ti eu esperaría, personalmente. Esperarías. Quer decir, que creo que é un bo xogador, pero creo que ahora mismo é máis interesante esperar e decir, bueno, vamos a ver como vai indo isto, vamos a ver como están os chicos, ¿no? Sí. 12. A ver, a dúbida é Como están os chicos? Canto de fiable é este, o sea, o rumor. Este fulano. Hombre, O sea, aparte de gentes de básquet, puxo alguén máis. Así sona algo. o Correo Gallego tamén, quer decir, fixeronse eco. A ver, eu creo que pero que dixeron que obra se interesou. Sí, e que están, eu entendo que para que saia esa noticia xa ten que ser unha cousa que está relativamente avanzada, quer decir, non é un rumor de base, contactou, quer decir, estou seguro que contactou con máis xente xa estas últimas semanas. Obvio. Pero bueno, darse un caldo de cultivo favorable, ¿no? Que tanto Granada se mova como que Spite diga, bueno, pues si non vou ter hueco en ACB, porque é verdad que este ano deixou de ser extra, que eso é un punto interesante, é dicir, seguirías, se o fichas máis ao desembolso económico, que non creo que sexa un xogador barato, sigues deixando esa posibilidade de cazar a un extracomunitario de cara aos últimos meses, pero claro, empezas a meterte moita pasta, eu creo. Aí xa depende un pouco de canto dinheiro este disposto a poñer Raúl, Consello de Administración, etc, ¿no? Xusto. Sí. No sé, iremos vendo. Eu creo que isto se vai a resolver, si se resolve esta semana. E se non, probablemente se vai apagando o rumor, ¿no? Porque xa sí, perde un pouco de sentido. A ver, en principio, o que se dixo en roda de prensa a semana pasada foi que Epi dixo que non se estaba buscando ninguén. Claro.
Tamén é verdad que o día antes de que se anuncie Kravic non hai nombres sobre a mesa para el 5 exactamente, Sí. hai varios nombres pero non hai nada avanzado e o día seguinte estaba anunciado. Bueno, Tiene un contrato tipo, mandaron o Kravislo por encima, firmou. Foi rápido. Ten pinta. non sabemos se por 2 meses ou por 8, pero bueno. Bueno, bien, veremos como saio de como queda o de Mika Spite. Só quedan Mika. Mika. Uy, que anime se quedou eso, Mika. Sí. Así. Un pouco. Japonés. Só quedan Coruña e Fuenla invictos a día de hoxe. Correcto. 4 xornadas. Para a semana, o sea, 5 para a xornadas. semana vai deixar estar un. Para a semana só vai quedar un invicto, Só porque creo xogan en A Coruña. ver, vaise ver onde está o Fuenla, eu creo, neste partido. Un pouco máis, porque Quen preferides que gane? E o mellor, Fuenla- eu prefiro que gane Fuenla. Eu tamén. Parece Home, sí. sí. Un equipo, no, pero porque parece un equipo que vai perder máis partidos. Pero Fuenla, dime aí contra quen xogou. Xogou contra contra Cantabria. Non é moi distinto o calendario do que tuvo Cantabria é moi fácil, vestir. do que tuvo Leima, Hai que decir que eso Tamén. Sí, quer decir, mira, na primeira xornada, Fuenla descansa a primeira xornada. CB descansa, gañou. Leima gana a Guipúzcoa, así que lle gana fora a Guipúzcoa. Na segunda Como Fuenla gana quedou? a Melilla, que tampouco é unha prita en dulce, ahora visto Cuidado. que pasou con os amigos de Palencia e Cristian Cuidado, Díaz. Como quedou con CB descansa? Con CB descansa empataron. Ah, Sí, Sí. é o único que che deixan empatar a baloncesto. Vaya. E da igual os puntos que metas, sempre vas a empatar. vaya. Mira, Leima ganalles a Oviedo, a Guipúzcoa, a Menorca e a Palma e esta semana gana a Tizona. Vale? Vale, igual. Dos partidos, o de Tizona e o de Guipúzcoa, son relativamente complicados fora, pero bueno, relativamente. E Quedamos Fuenla, pouco Batizona, non? Vamos. sí, veñen ahora aquí eles a semana seguinte. E Fuenla gánalles a Melilla, gánalle fora a Tizona tamén, o sea, un calendario aí relativamente parecido, gánalle a Cantabria e a Palma tamén, a Fibui, que está un pouco mellor que Palmer. Quer decir, non é un calendario tan distinto. O sea, dous equipos Es decir, por andar fácil, están os dous sobrevalorados. A ver, creo que os dous tiveron ata ahora un calendario relativamente benévolo. Non se enfrontaron con ningún dos grandes ata ahora, dos teóricamente chamados a estar arriba. Bueno, vamos a ver un pouco como se dá. Eu creo que Leima está, bueno, pregúntanos, veis a Leima como el novo Burgos? Pregúntanos Carlos Lendoiro. No, eu para min non. No. Quero dicir, creo que este ano está máis apretada a liga. Non vexo, o que vin de Leima non o vin tan sobrado. É verdad que está tendo resultados relativamente cómodos, pero rompendo no terceiro, cuarto. Creo que ahora tamén coa baixa de Mencía, aínda que ficharan ben Conrado en si vai vai se cambiar. dano, A ver, non vai a quedar un equipo esta liga con dúas derrotas. No, eso non ten pinta, desde logo. Pacheco relesionóuselles, No, decir, pero parece que pouco, sí, a mí non me pareceu tanto como poñían, pero bueno, non deixa de ser dúas lesións en 15 días dun tobillo que mentalmente empezas a comerte un pouco o coco. Alguén Rubén. Sí, de decir, si xa levo dúas, a terceira igual me acaba de joder, van a ir con máis precaución seguramente. Sí. Entón, bueno, eu creo que é un partido interesante para ver donde están os dous equipos. A que hora é? Espera que che digo, Podemos cando cortar, ver. viernes 9 menos cuarto. Ah, de locos. Viernes 9 menos cuarto. Quedamos para verlo. Hai que velo. Sí. Tomando Sí. unhas estrellas. Sí. Agora, Por certo, estrella, ahora xa aceptamos cobros. Paga. Que pague algo, non? Buah, Season 1, Vais. si son Estrella Galicia paga. Arroba Estrella Galicia. Paga. Sabes que desde que empezamos nos a ter patrocinadores, literalmente deixei de beber estrella hasta que non pague. Ah, moi ben. Esto é bastante que vas curioso, a empezar a beber mau. No, non bebo ahora. Ah, solo ron. Hasta que pague estrella. Ah, bueno, Cando pois pague entón estrella. pode esperar sentado este rapaz. Pagar. Hai rumores por aí que din que onte. Pagar. Onte caeu. Invitou Brito. Invitou o Brito. Sí, dicho, Ojalá. esta ronda va por mí. A todo local. Ojalá. Bueno, Non hai que Y- ser tiesos por 2 cervezas, oh. última. No, eso no, Nunca jamás. Con mayúsculas. Vale, dúas cousas, dous apuntes. Partido contra Oviedo, o que xa falamos, breve, xa temos feita do anterior partido, así que genial, nos Moi lo ben. admitimos. Sábado, 7 da tarde, creo que hai pouca excusa. Aloxamento en Oviedo, moi baratos. Sí. Confirmamos, Pecho 3 vai estar ali. Si u... Facendo metralleta. Oh, tres. Acreditando. Acreditados. Porque vamos a ir a rolda de prensa. Buah, increíble, Ah, non o sabía. Somos medios OCB. Medios OCB, sí. Falando de... Bueno, medios Alimerca ahora. Alimerca OCB.
Falando de acreditar. No, acabo de acordarme que o cheixo de outro día, pero non está claro. O de la Liga Plus. Se o volvín a pagar. Creo que sí. Ahora Simón ten 2 anos de la Liga Plus. Cortar Simón. Xa non lo dixeron, Outro mes máis. 10 euriños. No, 7. Pero mira, Sete. vámonos a facer ahora cando acabemos, vamos a cancelalo, ainda que che dura ata aí e despois xa nos encargamos. Cortar a Liga Plus. Claro. Cortar para pegar. E renovar xa todo ben. Sí, correcto. Bueno, coas movidas. Creo que hai poucas excusas. Poucos. Poucas excusas para non ir a Oviedo. Home, 3 horiñas en coche. 2 e pico, se leva Simón 2 e pouco. E Creo que José vai ter excusa. Porque últimamente está poñendo excusas para todo o que ten que ver cobra. para non vir. Sí, outro día onde non quixo vir o Cañascón. Pero fixo unha boa inversión. Despois cho conto, isto non pode quedar dentro do micrófono. Vale. Outro día non veo ver o partido. É certo, Cortar. É certo. Cuidado, Bueno, ti tampouco viñeches con nós. Bueno, pero vino. Por eso non está acreditado, José. E le vamos a invitar un ano, que se joda. Bueno, o caso, xa están confirmados máis de 100 obradoiristas para Oviedo. Abriron para comprar entradas para a grada visitante no sector E13. No, porque decían por aí por Twitter que quen che di a ti que non vai comprar xente do Oviedo aí. E se compra xente do Oviedo, que pasa? Non vai O comprar xente do sea, Oviedo. primeiro, non creo que eles, habendo entradas libres... Non lles interesa. No, pero e aínda que comprasen, tampouco Sí, sería sí. un problema, non? Claro que non. Sí, bueno, agora tamén comentaron unha cousa sobre as viaxes e os desplazamentos, vale, que sí que é isto información que pois que nos trasladaron de que non vai existir xa Desde o clube. viaxes organizadas dende o clube, senón que van ter que ser as peñas as que organicen con soporte do clube. É dicir, o clube vailles dar soporte ás peñas para compra de entradas, para poñer o bus, para o que necesiten, pero vai o activo, digamos, o que ten que tirar diso son as peñas. O cal me parece moitísimo máis intelixente por parte do clube, porque non te cargas con un montón de traballo que ao final, sabes, ti preorganizas un viaxe e non sabes se vais a ir ou non vais a ir, e son as peñas as que din, vale, pois nós temos Un bus cancelouse incluso. claro, 30 peñistas o que sexa, que Mal van a sea ir. que non rasquemos 20 tipos Mal para será encher un que bus. non, exacto. Hai un grupo de WhatsApp e pregunta unha encuesta, quen viene? Listo. Punto. E xa está. Salen 35 que sí, pois vai. E vin queixas por aí de que o club non vai organizar nada, non sei que. Bueno, a ver, a min paréceme que sendo a cantidade de xente que son, quitarte algún tipo de traballo para centrarte no que tes que centrarte, paréceme boa decisión. Aínda que eso repercuta no aficionado un pouco. Sí, pero tampouco é unha cousa que digas ti, wow, é que non sei, non están poñendo o que teñen que poñer durante os partidos na casa ou etcétera. A ver, aí hai, para min hai un par de aristas, non, nese tema. Varias lecturas. Sí, realmente, sí que é certo que creo que hai ese punto no que o ano pasado se falaba dos convenios entre clubes para poñer entradas a X precio para bancada visitante. Pero eso podese seguir facendo, eso non vai desaparecer. Claro, pero bueno, eso ten que, é dicir, non todos os clubes van a poñerche entrada ao sector zona visitante, sin a veces o que se negocia son os packs de tantas entradas por tantas entradas. Pero Decir, eso sí que ten que ir a raíz do clube, non pode ir a través dunhas peñas. Pero eso vai seguir existindo. Non hai problema. Claro, Quero dicir, claro, sempre cando a peña diga, ou as peñas digan, nos queremos X entradas e distribuyen eles. Claro. Igual que pasou con Palencia o ano pasando cando viñeron para claro, aquí. eu creo que hai, bueno, cando non viñeron, que organizaban para non vir ao final, ¿no? Fuera que tiveran un problema de que puxeran bus e ao final se cancelara e viñeran uns cantos, pero a eso me refiro. Sí. Aí estamos. Se as peñas se comprometen a distribución de todo eso, porque ao final eu entendo que é unha logística un pouco complicada pois para o clube. Punto negativo, entre comillas, de que non sexa o clube o que se encargue deso, a visibilidade menor. Evidentemente, un clube poñendo entradas eso, que ten acceso ao teu email para mandarche viaxa con nós a Oviedo, unha conta con 30 e pico mil seguidores en Twitter, claro, non ten o mesmo pero que se o pon Pecho 3, que se o pon Obrallás, que se o pon Zona Norte. Eu entendo que aí, quero dicir, non hai vai un soporte, etc. vai a moverse, quero dicir, e se hai algún viaxe organizado, quero dicir, neste caso non hai ningún autobús nin nada, pero porque está aí al lado moita xente vai ir en coche, pero se quere, se vai organizar, son as peñas os que teñen que facelo. E, en todo caso, supoño que
se hai algún viaxe organizado, o clube encargarase tamén de difundilo entre os seus aficionados por se queren ir. Quero dicir, a xente que viaxa coa obra non son os 4.000 que van ou os 3.500 que van todos os Que non fins de lisan. semana. Vamos a ir 4. Mira, a Oviedo 4.500. Mira, hai 5.500 asientos, se non me equivoco, no Palacio de Deporte novo de Oviedo, e a Copa España foron 1.700, por lo cual hai 3.800 sitios para obradoiristas. Eu deixo caer, pero para mí decepcionante que vayamos menos de 1.000. A ver, entendo que vai haber máis un fin de semana, non? Sí, bueno, 1.800, vale. Cantos dixetes que había? 1.300? 1.700. Igual hai 2.500. Sí, igual 2.300, sí. Un poquinho máis se vai a ver, joder. Hai outros 2.500 Pues sigue quedando 3.200, por que estamos en minoría? Asaltemos o Oviedo. Cortar aficionados. Organiza un bus. Bueno, un no, hai que organizar. Eu xa organicei xa organicei varios coches. Eu creo que non baixamos el pelayo este. ¿Qué? Vamos, de una. Bueno, fácil. Bienvenido a Asturias. Vale. Sector E13, compra das entradas. Sector e vémonos ali. E13 para os que irades. E non quedan xa moitas entradas nese sector, así que apuntarvos e se non abrirán o da lado. Así que a montar barullo en Oviedo. E quen foi para vos o xogador máis eléctrico desta semana? Porque con 2 partidos. É fácil. Igual... É que este é o Dios, inicio, encantaríame- é o inicio da sección, o xogador máis eléctrico. Golpeados polas tazas de Ojo al Batio e Pecho 3. Justo. Falta unha de Tábora, hai que facer unha... Hai que facer unha taza de tábora. Así. Creo que fácil, Quintela. Sí, todo de acordo. King. King. Pois xusto a definición foi eléctrico. Eléctrico estuvo Ule, que o primeiro que fai un 2+1 e... Fai así. No, pero King. Vale, e o máis explosivo? Ule. No. O máis explosivo. Metralleta. Junior Metralleta Barrueta. E o máis visual... Quen? Pero explosivo que nos patrocina Goma 2. Sí. Ojalá, Pecho 3, Goma 2. Que bien queda eso. Cuidado, O máis visual... Eu vou dicir Ule, parece moi elegante. E moi ser guapo. tan alto, E moi guapo, non? Moi handsome. Moi handsome. Sí. É handsome. Handsome. Bueno, pues nada, os tres están invitados a entrevista a Pecho 3. Ahora que estaría perfecto. E Simón, ponnos unha canción eléctrica, por favor. Pues mira. Casualmente. ¡Qué casualidad! Tengo aquí una para mi suicidio. Nah, vamos poñer unha canción que estou dando moita turro últimamente con ela descubrí fai pouco, a verdad. É dun grupo mítico de aquí, pero que fai pouco. Bueno, un huevo, pareceme animada e como estou de bo humor porque ascender Vamos a falar solo con infinitivos. Ser ACB. sí. Vou poñer Italofeira de Boyanca Costova. Eso sí que é comercio local, Será que Mika Spade ten pasaporte comunitario italiano e ese vai ser Italofeira? Un temazo, Sí. Talofeira, E a parte eléctrica, vai quedar ben. Bailonga. Moi bailonga. Moi bailonga. Había moito tempo. Que non poñía unha bailonga, Sí, sí. Era especialista en non poñía cancións bailongas, de feito. Sí. Boa xente, os de Boyanca. Temazo, Pois son de Brión. aparte unha canción, Un é de Brión. aparte Boyanca ou Costova. aparte O espacio en branco do medio. é un tema que non pega nada co rollo de Boyanca. Moi diferente o seu estilo. Crees que pode ser un plagio? Sí, pode ser. Claro. Cortar. Fichar. Vale. Bueno, pois deixámosvos aquí con Italofeira Bailonga eléctrica. Goma 2. Baila, miña amiga, baila. Baila se queres bailar. Ven onde se cumpren os soños. Ven co teu querido damán. Para cantar veño eu. Para a música meu irmán. Aunque bailes toda a noite, aquí tes que enchea de cantar. Baila, lelo, baila, lelo. Baila, lelo, baila, la. Baila, lelo, baila, lelo.
Buah. Temardo, bailongo. Bailongardo, Vaya temardo. Calamardo. Qué actitud que quiero esta obra ahora, con esta positiva dinámica eléctrica. Que literalmente a actitude que temos nós cada vez que empeza o rajadoiro. É verdade que o anterior episodio pasámoslo todo así, aunque moita xente non o puido escoitar porque Spotify tirou nos episodio. Spotify cortar. Isto non vamos deixar de subir as cousas a Spotify. No, de feito. Todo o contrario. é gracioso. De feito todo ao revés. É gracioso. Ahora Nos vamos a unir al mal. Noticias Pecho 3. Spotify vai nos pagar por episodio. Sí, vai empezar a meter anuncios. vai estar Spotify Camp Nou e Spotify Pecho 3, O sea, os de iVoox tienen anuncios a veces. Sí. iVoox. iVoox. E non nos pagan nada, É unha cousa. Perros absolutos. De feito Pagamos nós. De feito pagamos. Pagamos nós para que a Cortar. xente poida escoitar, Cortar iVoox. Esto non pode ser. É que increíble. Este podcast non escala ben económicamente. Ten como mínimo quedar a presto. Sí, non está quedando a pé. Conste, fíxome bastante Te gracia. regalamos unha camiseta. A quen? Ah, Sí. certo, Por fin. Fixemos RT xa o rapaz. Como? Sí, xa lle e respondinlle tamén. Ah, que majo. Estamos pagando deudas con un pouco de retraso, pero pagamos 2 deudas anos de sempre. retraso? No, ano é pouco. Non pasa nada, a tempo. Pero que Sí, era unha complicado. camiseta de ACB, ten unha camiseta de primeira FEB. Más cara, Chulísima, máis cara. E máis guapa. No, era onde pasou a primeira FEB, no? No, porque era supermanager. Foi o acabaron, pero bueno, a tempo xa non podíamos dar ya de ACB porque xa non Claro. quedaba stock. Quero Que decir, quería ligar. realmente vamos De unha feito, temporada tarde. Realmente teríamos que ter comprado a camiseta a principio da tempada. Sí, e sabes que talla vai ter o que gane. Claro, compras Claro. todas. Unha de cada. Comprar. Bueno, faime gracia o que dicimos o de Spotify ahora previo ao rajadoiro, porque sendo a semana na que nos tiran o episodio, que nos fala varias persoas dicíndonos, oye, non se pode escoitar en Spotify despois de 2 ou 3 días, que sí que estuvo 2 ou 3 días disponible, foi a semana na que máis subimos en seguidores en Spotify, en suscriptores. Pode ser. Todo ben, Sí, Como viva. premio Spotify por borrarnos. Seguro que nos meteu 5 votos, en plan, para que estén tranquilos. Ainda así hai que decir que creo, teño que mirar os números, publicaremos os números Vale. de todo o mes, pero que é un dos mellores meses de Pecho 3. Da historia? Que moitas gracias por estar aí. Saúdos a Cova. Porque outro día paroume que unha colega que vive en Coruña e dime, sempre que vou no coche, sí, Coruña va, pero ven ver a obra, non vai a ver o Leima. Vale. Así que ven. A ver, todo o mundo ten que ter falliños. Se que lle van a perdona, facer? se perdona. E díxeme, "Buah, estou enganchadísimo ao podcast." Eu, vale, pois xa lle saudarei. Así Bueno, que pues patrocinado este rajadoiro para Cova, que espero que lle guste rajar, así que por quen quere rajar? é A moi ver, fácil. Potro Baulet. Baulet, sin duda. Bauletardo está un pouco mellor de actitude. Que este ano caeu no banquillo Se da fai obra grave. e de repente dixo, no, perdón, Por lo cual saca unha conclusión. O mellor non é Baulet o culpable, é Palencia, que hai un magnetismo hacia ese banquillo e esa rivalidade. Pode ser, non o sabemos. O Juanpi Baulet. O Potro Baulet, Rajado. Sí. Hai que intentar pedir un par de opcións máis, veña, para facer a votación. Sí, no, A ver, temos por sempre primeira temos vez o Pato Garino, Podemos meter árbitros caseros. o árbitros caseros, sí. e podemos poñer a Calvin Hermanson, porque lle chaman Germinator. Non é culpa del, joder. Sí, pero que leva cintita, É que esa cinta gafas é terrible, tío. e tira zurdo, o sea, realmente é todo o que eu odio, o sea, o que tú odias nas rastas, eu odio en Hermanson. Zurdo. O da rata se me pasou, Xa. É que me saltou outro día que volvín a activar a conta de TikTok. Algún día subiremos algún vídeo. E o último que se ve é Simón, soy Rastofo. Entón, recapitulemos. Obviamente Baulet, Potro Baulet, Patito Garino. Patito Garino, porque sempre ten que entrar Patito Sí, Garino. estos dos, ainda que, vamos a ver, si salvaran a un neno de morir en la grada, estarían igualmente no rajadoiro, por estar más atentos a no estar atentos al partido, da igual. Sí. Siempre había unha excusa. Germinator E árbitros e caseros. árbitros. E non deixamos opción Nada, a hoy non hai outro. Non hai outros. Vale, me gusta, Vale. Sí, vai estar competida, Cero libertad de expresión, Nah, somos esos. Mira, como nos comente alguien para decir, yo hubiera puesto tal... Lei mordaza. Bloquear. Lei mordaza ahora. Bueno, a todo esto, falando de bloquear.
Que pasou? Junior Metralleta. Bloqueou? A mí no. No. A pecho 3 tamén. Tampouco, nada. Sempre full respetuosos, pero xa coñezo dúas persoas que unha, por preguntarlle nun directo que tal el partido, pam, bloquear, así de siendo fácil, O sea, unha vez que se ponga a bloquear e a enchufar triples, no para. Ta, pa. E depois alguén creo que intentou ser gracioso e no colou. No. Xa, vale. Eu quero aclarar que o de cortar é de broma, non quero cortar ese tipo. Xa cando estaba xogando mal dicía non cortar, agora que está xogando ben digo cortar por levar a contraria, pero creo que non hai que cortarlo, sinceramente. Podemos esperar a ver parece Vamos esperar a ver se como turrón aquí. Parece un xogador máis que válido, non? Tamén é certo que dixo algo así como nunha entrevista: estou moi contento de estar en Santiago porque estou preto da casa. Sí. É a casa en Coruña. cortar. Sí. Eso non se pode decir, non? O sea, si naciches en Coruña por desgracia, sí. Pero, hostia, tío, que naciches a 10.000 kilómetros. Non me jodas. Casa. 10. Non sei, o sea, 10.000 como que en di Quinto Pino, sabes? Igual un pouco, bueno, sí, pode ser 10.000, sí, está un pouco máis cerca que Que? os Estados Unidos, digo. Estaba pensando en América en xeral. This is not America. Bien, dúas preguntas que nos quedaron feitas. Unha, Galán, non a cortar, pero Bache o nivel real? Bache. Algo de bache terá. Non sei realmente cal é o seu rol no equipo. Que non está tendo gastroenteritis, quer dizer, a priori está en prime físico. Sí, A ver, é menos, 7.400 de Madrid a La Habana. Bueno. É Entón, de La Habana. pretísimo. Referíase a Cuba. En casa, ves, non é tan longe. Vale. No, eu o tema de Galán non sei, é que tampouco Nacimiento Miami. Entón un pouco máis. Non sei. No, Cienfuegos, Cuba. Encántame porque ACB pon Nacimiento Miami, Wikipedia pon Cienfuegos, Cuba. Pois naceu na mitad entre un e outro. Cortar. Aí está xusto o Triángulo das Bermudas, Cuidado. Perdón. Si, estábamos falando de Galán. Sí. De que, bueno, a ver, eu antes de que me dixerades o tema de que dixo Brito, que é o que sale ele a poñer o nivel de defensa moito máis alto, Que eso non o vemos nós. que eso é certo que non o vemos, quero dicir. Pero Brito lo ve todo. Brito é un oráculo. Acrebrito. Acrebrito. Bueno, entón non sei cal é o rol que ten el. Ten rol de meter estopa? Pois o mellor sí, entón por eso non... Sí que é certo que aparte de meter estopa hai que proporcionarlle algo máis ao equipo. Hai que pulir cera. Hai que dar cera, pero hai que pulir cera. Pulir non está pulindo moito. Vimos que foi contra Melilla, que fixo un señor partido, non? Sí. Pero non foi o caso. Eu sigo pensando que é un tipo que é totalmente recuperable, que vai dar nivel. Vale. Non teño dudas, Tampouco pruebas. No. Prueba podo ter este xogador no Leima, fases do ano pasado onde estivo ben tamén. Más no Leima. Sí, pero o ano pasado, por exemplo, empezou ben, logo tive un tal, logo volve a recuperar e acabou regular. Vale. Pero, bueno, eu creo que un tipo recuperable é válido de sobra, vamos a ser un 4. Non un 4 titular, pero un 4 funcional para este equipo. Bien. O sea, temos 4 suplentes, me gusta. Bien, tamén nos preguntan canto nos imos acordar do partido versus Cantabria. Esperemos que non moito. No, si ganas todos os partidos contra os de arriba, seguramente te olvides dese partido. E todo o mundo vai ter algún accidente, porque visto que Palencia perdeu en Melilla, todo o mundo non está libre de pecado. Claro, que pasa que isto foi na casa, que é o que máis perturba, ¿no? Hai que esperar simplemente. Ahora cunha menos. A ver, hai que esperar a que Leima, esto e Palencia con Cantabria. No, xoguen con algún equipo de tabla media baixa en casa e palmen. Aí se nos pasa todo o drama de Cantabria si confirmamos que nos estamos indo hacia arriba. Evidentemente de nada sirve ganarlle a Estudiantes en casa si ahora vas a Oviedo e Palmas ou si dentro de 2 semanas con Tizona en casa perdes. Quer decir, ahora é cando toca dar ese paso adiante porque xa de hecho un paso atrás ao principio da tempada. Que por certo, tamén me gustou onte bastante que se preguntou por como encaixou o vestuario, pues a lesión de Huskic e as 2 primeiras derrotas e tanto dos Anxos como Brito din, bueno, pues jodidos, non nos lo esperábamos, pero nos damos cuenta de que solamente por ser el Obradoiro o tener teóricamente mejores jugadores o cobrar más, no vamos a ganar partidos. Hay que ganar jugando mejor que el rival. Bueno, moi ben. Moi ben. Bien, porque si no o deporte sería aburridísimo. Sí, eso dixo o Brito. Acreditando. O Diogo, é carne de entrevista. Sí. Muy... Os dous, Sí. Pareceme personas moi fáciles,
moi majos. Con os anxos facemos unha cea. Buah. Unhas... A cociña ele, dixo que lle encanta, o sea que nós prestámoslle Ah, medios, o facemos na súa casa, Non sin problema. o estómago e a boca poñemos para comer. E a lingua para falar. Tamén. Podríamos invitarlo aquí, va a ser non se está habilitada a altura do teito para él. Igual non, Aí andaría. Aí anda, Que alto é su puta madre, Joder. Sí, no. Más largo que un día sin pan. Madre mía, tío, eu que son pequeniño. Sí. Bien, Pues a e ti se eres base atacando, podes meter bebés a las pernas, Sí, caño, ten pinta. caño vida. E fixéronos un apunte, que a verdad que eu non me dera conta, a raíz do tema que decías dos desplazamentos, que todo a través das peñas, que a verdad que o clube este ano está vendo menos actividades tamén en tempos mortos e así, non están saindo nenos a xogar, que outros anos sí que viñan escolas, que chama non me dera conta, chama atención, non, chama atención que mo digan, pero ahora recapitulando, Tampouco me fixaron. máis alá do tiro do medio campo, do Iberitos e tal, sí que é verdad que non estamos vendo esas cosas, ¿no? De xogos, nenos e tal, que, a ver, imagínate, o que me importa é que ni me dei conta, ¿no? Que a mí me gusta estar falando cos de alao, comentando o partido, pero... Sí, a ver, eso son ao final dinámicas que o clube, pois, o tema de marketing, sabes? É dicir, temos, pois, a U televisiva, a publicidade de arriba, do marcador, tal, que sí que hai, porque vemos que, por exemplo, o Joal Batio sae, Tábora sae, Sí. tal, non... Pecho 3 todavía non, pero... Pecho 3 non sae, bueno, nós non necesitamos publicidade. Bueno. Nós non necesitamos publicidade. A ver, todo o mundo sabe que non somos Home, xa, estamos a 50 seguidores de ter tantos como o Obra en Twitter, quero decir. 33.000. Bueno. Estamos aí, Entón, bueno, quero dicir, son dinámicas, o mellor tamén, quero dicir, ti tes que ter un conxunto de voluntarios bastante amplio para poder facer esos xogos. Sí. O de vestir os nenos, non era? O de... Pero eu incluso... O de a roupa grande non me gustaba nada. Non te gustaba? Dame rabia, Podía tío. ser divertido, Sí, pero con sí, roupa de pode bola. poñer a camiseta un con outro tal, pero necesitas voluntarios, se non hai Eu voluntarios. creo que o mellor é o dos nenos que xoguen un pouco. Quer decir, que ao final levas, dalle unha pelota, xogan, que pos nenos é algo que lles faga ilusión sair e que lles des esa dinámica de ver os partidos de cerca, que o mellor lles metes o gusanillo, eu creo que é o máis interesante a largo plazo para generar Igual tamén afición. facer algún así máis simple con un premio así non moi grande destos que regalan, bueno, non sei que regalaba a veces. Sí, bueno, o Hotel San Francisco unha noite, Exacto, de tirar cena en o que tal sei, sitio. por exemplo, poñerse un en cada campo e o que gane, tirar un triple da esquina, frontal e outra esquina, primeiro que meta os tres, gana, sabes? E o outro cortar. Outro cortar. Non gañaría ninguén nunca. Xa me si hai xente que son. Ou sea, Sí, home, aquí- non todo o mundo ten esa man. Cantos segundos son? Depende. Un Es que minuto, pero claro, Un minuto hai xente que che mete tres triples, joder. pode ser, sí. A ver, debaixo de canasta, tiro libre e triple en un minuto. Sí, pode hai ser. xente que a mete. No, triple Eu sei no, unha eu digo o de triple de esquina, triple frontal e triple esquina. Nah, Eso xa o meten xa menos. veo eso máis complicado, Bueno, pero son tres triples en un minuto. Se che pasan a bola e tal, ainda faz uns cuantos tiros. Tamén hai algún que non toca nin aro en un minuto. Seguro. Eu sei unha vez Cortar, David. a xogar, levei un bo pack de conservas, Joder. Fai anos, estábamos en ACB. Pois hai que repetir, En que? En ACB. OCB, solo conozco OCB. OCB. Para mí, ahora mismo solo pensamos en OCB. Ai, espero que o neno non me veña outra vez para cambiar a A bufanda, non le ves bufanda esta Sabes vez. que me den conta, tío? Que? Que este ano o grupo para ir os que vamos a Oviedo, chamase OCB Oviedo, as secas. Sí. O ano pasado era máis gracioso. Agoste que puxeron o nome. No. Ali mercar entradas. Está guapo ese. Pero estamos a tempo de cambiar. Aparte fixeron o grupo puxen ali mercar entradas. Tens que cambiarlo, ademais, é a epineta. Podeslle poñer epineta. Sí. Porque a foto puxen ya. Estamos que o tiramos. Bueno, Simón, sección for OCB, que apuntalles algo, pois supoño que estuvo moi activo esta semana. Sí, non collín demasiados, pero un par de así tontos. Eu recomendo moito que vos mirede, bueno, depois conto rapidamente. Pódelo contar. Vale. Bueno. Vou empezar así cos que empezaron antes do partido, vale? Vale. Unhas horiñas antes que pon un SDC 23. Vale. Y sí. Tiña Muy razón, boa, Sí. ADP 51. Mi confianza para la victoria de hoy es entre 0 y nada. Ojalá me equivoque. Sí, se equivocou. No caso de Olímpico de Vite, no caso de derrota puede ser unha semana complicada. Confiamos. Non foi. Xa me conformo cun Áveras asumible para a volta, Vilar. Vou a ver para a volta. Xusto onde despois do partido de camarada comisario, somos ACB. Innegable.
Ora, Letía... Bien, despois de todo isto, hoxe puxeme a ler o foro e xa se activou, a parte do foro, o sea, do tema de partido contra estudiantes, que tuvo creo que 12 ou 13 páxinas, que é unha burrada. Somos o equipo máis turras en foro con moita diferencia. Hoxe activouse Pagiplantillas. No, increíble, estive lendo agora, flipas. Espectacular. Pero é verdad que saiu todo de Spite, de si é necesario, se debate tal, e de repente alguén manda a noticia del correo e responde a partir de aquí entro o desquicio colectivo. Primeira resposta: si chegamos a poñer por aquí que foi visto na Chantadina Spite xunto a Zurbrigui, xa teríamos nova parella de bases. E entón empeza a responder, bueno, según o escritorio está prácticamente cerrado ya, cortar. E de repente xa empezan a responder aquí. Entra John Birks, que llevamos a dar todo o crédito de empezar este tremendo fío. Me acabo de cruzar a Mica en el ring tomando un café. Está hecho. Resposta: ten vez ahora ás 12 non hora para facer outro tatú. No ring, agora, imposible, pero se estou vendo no Venecia botando unha primitiva. Coido que xa o viron paseando por galeras. Agora mesmo está no Olivo cunha copa de viño na man, xa vai medio doblado. Iba con Bender cogido de la mano por el Gadis de Milladoiro. Nah, increíble eso. ¿Por qué mentís así? Si estaba en un coche con Matt Thomas que me crucé con ellos hace un rato dirección a Porto do Son. Mi madriña vaya mañá leva o tipo. Que deixe de dar voltas que vai chegar mareado. Pues a mí me dijeron que estaba con Masei por las cancelas. Son muy colegas y el propio Jeremías le recomendó Santiago y el obra después de una experiencia muy revitalizante. Gracias, amigos. O do que era o Gadis o Mercadona. O Gadis de Milladoiro. O Gadis de Milladoiro, con Bender polo Gadis de Milladoiro, O Gadis de Milladoiro é increíble, Todos estuvemos alguna vez, ¿no? Sí, mítico. Cuidado, Mítico cando vas tiras para Padrón ou para Pontevedra para salir. Ou para Milladoiro. Sí, tamén. Cortar Milladoiro. Un tipo. Fixen eso, Un tipo diferente, pero un tipo de comercio local, ese Gadis. Ese Gadis. A ver, Gadis é comercio local, considerado comercio local, non? No. É unha empresa demasiado grande xa. Local non pode ser. Bueno, regional. Entre comillas, xa ten moita expansión, é como Estrella. No, é peor Estrella. Claro, eu encontrei Estrella en Vietnam, tío. A ver, mola. Bueno, eu en Azores nunha Pero illa. Azores... Sí, pero nunha illa. Bueno, Azores, dice, aí. Sí, pero Azores realmente está a mitad de camino entre Brasil pero está máis cerca. Sí, pero exportar a unha illa de 50.000 habitantes en Azores, ao mellor a Estrella non é o que máis lle encaixe, logísticamente, sí. Vietnam, asiáticos. Sí. En Chile, fai 8 anos. Nos un día que vamos a esquiar a Villablino, a ver, que realmente non é raro que haxa, Galicia. pero fomos rayados en plan, vamos a parar un Gadis para coller, un super aquí en Galicia para coller moitas estrellas para ter na casiña. Pero en chegamos a Villablino e tremendo Gadis enorme. Sí. Decimos, En Ponferrada e retrasados. Sí. A ver, tamén foi fai anos, ahora é máis fácil tamén. Sí. Isto foi fai igual 8 anos ou así, ou 10, 8, sí, 8. Bueno, e para pechar, banda pouco coñecida ou disco? Banda pouco coñecida. Lalón. Que bueno, toca eso tú, claro, pero temos que dar unha cada un. Toca o Benres que ven Capitol. Vale. Lalón música instrumental, pero moi chula. Un poquito banda sonora Breaking Bad, ¿no? Sí. Vibes. Toca o día anterior. Eso vou decir eu, se os dou a pensar. Vale, pois o diste, pero toca Vega tamén en Capitol. Por se alguén Di quere. como... É un pouco caro non, pero bueno, se che mola, está guai. Por que se chama Lalón? Non controlas. Lalón Los Los Angeles League of Musicians. Algo así, sí. Créditos a miña moza. Foi ela quen o descubriu, quen o buscou. En serio? Sí. Pues eu... E por qué? Porque va a un concerto. Pues No, bueno, pero porque como se chama, o sea, non o grupo, o descubrimento do grupo, sino o descubrimento descubrimos gracias a quen? Paredes o Paredes de Coura acreditando. Sabes como enterei eu de como era eso? Busquei Lalón entradas en... Ese de un monumenteiro. Dixo, Agora ten todo sentido. Por certo, temos aquí un cartel. Bueno, eu vou dicir eso. O cartaz. O xoves en Riquela, Gilipollás, que é música instrumental, pero non é estilo Breaking Bad, é estilo Mario Kart. Compraches entradas? Sí, pillamos o Jaime. Queres vir? Pois non sei. Porque pillamos unha de máis, porque somos retrasados. En serio? Sí, se queres. Pillastes unha de máis? Pode ser. En que contexto? Bueno, estaba bebendo unhas cervezas no E Raíz. somos dos, ¿cuántas entradas? Tres. Obvio. Foi exactamente así de feito. En serio? Sí. Non é que ninguén te deixara tirado nin nada. No. Foi directamente. Dixemos que iban a máis. ¿Cuántos somos? Fíjate, 1, 2, 3. Alguén máis vai vir, dixen. Pensaches. E Jaime, que tamén levaba dúas cervezas, díxome, se non la pagamos a medias.
Hombre, están bien, gilipollas. A mí, a verdad, me gustan bastante. Vale, pois eu vou a decir La Fúmiga, que tamén me parece un grupo relativamente descoñecido e fíxome gracia, porque eu creo que están collendo ahora un poquinho máis de boom e descubrir que se retiran este ano, fan gira de despedida. Non nos coñece ninguén, pero... Sí, están indo, pero é que me coincidiu outro día de falar con unha rapaza de Castellón que digo, joder, tal, sou a Fúmiga e tal no traballo, e de repente dice, me encanta a Fúmiga e tal, son de aí, e eu, a mí me encantan tamén, non sei que tal, e dice, sabes que se retiran? E eu, pues descubrimos o ano pasado. E bien, están bastante graciosos, bastantes colaboracións con grupos valencianos, pero están bien La Fúmiga. Saca disco en 20 días Repión, para que lle guste. Ainda non escoitei todas as novedades de discos que vos pasei outro día, que escoitei o da Moda, que sí, pero sacaron o mesmo día La Moda, Miles Kane ten algunhas cancións moi guapas. Sí? Que vos parece o de La Moda? Escoitache deso de Tame Impala? Non, seguro que non. No, Tame Impala tampouco, efectivamente. Pois xa saliu, xa podedes escoitar. Vale, ahora xa igual nos gustan 3 ou máis. A ver, e que opinas? Non sei, non o escoitei. Non tive tempo. Pero está recomendado. Hoxe estive escoitando a Lalom, de feito, mentras estaba. Porque o estar traballando tamén que non sexa instrumental tamén me axuda. Hostia, que logo che pegou eso, Carlos. Que? Poucho onde este ordenador? Sí. Sí. Non fixei. No. Unha luz blanca, así. Non sei. E de Of Monsters and Men e de Last Dinner Party sacaron disco. The Last Dinner Party están guais, é o segundo disco. Fixo isto. Sí, fai así. O sea, Simón, que bichos fai isto. Sí, pero como que vin a luz na tua cara reflejada, tío. Pero porque estas gafas teñen o filtro. Ou porque o cerebro quedou clavado xusto nese frame, sabes? Probablemente tamén. Bueno, estamos 3-2, 4 vitorias consecutivas. Vamos a Oviedo. Que semana que ven gravaremos, ¿no? Presuntamente, antes de que te vayas. A última, e logo para un pecho 3. Ata a semana do 24 de novembro. Vamos a ter que... Son 2 semanas. Facemos Simón e un directo en Twitch. En Twitch ou algo así. Ahora eso des periodistas sin micros, de Twitch. No, facémoslo con móvil e xa está. Traemos a José fuera. Traemos a José, vamos os tres aí, poñemos un móvil. Traemos como que traemos, aquí non vides a nada. Como no? Sí. Quen se vai regar as plantas? Meus pais. No, vimos. Bueno, pero falamos con teus pais que nos abren e gravamos aquí. Xa deixo todo preparado. E deixa cervezas na nevera. No que non bebes. Ahora sí. De feito, a partir da semana que ven quero implementar eso que dixemos que íbamos a facer esta tempada de probar unha cervexa distinta cada día. Pero se gravamos depende da hora. Bueno, pues gravamos sempre a última hora e xa está. Vale, unha cerveza. Pero se é hora de café non é hora de cerveza. Tomas primeiro café. Unha sola. Tomas media. Só hai que probala. Bueno, patrocinamos. Vos compartides unha, se queredes. Sí. Vale. Ou abrimos 3 e ti bebes 2. Vale. Bueno, pues media. Vémonos en Oviedo, entón, para todos aqueles que vayades e despois deso escoitámonos aquí. Esperemos que cun 4-2. E en la lom. Sí. Beijiños. Beijiños de froita. Beijos de licor café. Do Brito.